Para nós se presenta ca oportunidade de inaugurar a puntuación, non? Sobre todo, creo que como locales debemos de facernos moi fortes nas Eiroas. Bueno, a opción de sumar os 3 primeiros puntos, non? Con esa intención traballamos toda esta semana, vamos a ver se somos capaces de conseguirlo o domingo. Bueno, é un equipo que ten unha idea moi clara de xogo, que leva tempo traballando en esa mesma idea, un equipo que non contaba moito na terceira asturianas para conseguir o ascenso, pero que o conseguiu por méritos propios sendo campeón e deixando atrás a equipos importantes. Bueno, un equipo con unha idiosincrasia moi clara tamén como clube, non? Bueno, que supoño que con moita ilusión, como todos os novatos na categoría, en a primeira salida, bueno, despois de non gañar na casa, pois intentar puntuar, non? Eu creo que nos esperamos un equipo con esa intención clara desde o primeiro momento. Para nós como locales ten que ser un ano no que seamos poderosos, non? No que, bueno, que os equipos rivais sufran aquí nas Eiroas, non só o Ceares, temos que intentar que sexan todos, porque probablemente sea ou debe de ser, non? O sitio onde máis puntos fagamos na temporada. É moi importante empezar ben, coller esa confianza como locales para que tamén os rivais, bueno, pois sepan que puntuar aquí é complicado. Para eso necesitas desde o primeiro partido pois marcar ese terreno. E sabemos que manexa un sistema de xogo, bueno, pois de 3-5-2, non? Que o fixo non só no Ceares, sino en outros equipos no que estuvo de segundo adestrador de adestradores importantes en Asturias, que ten, bueno, xa o seu recorrido. Bueno, é un adestrador novo que ten tamén moita ilusión, non? Supoño, porque un ascenso co Ceares pois ten moitísimo mérito e agora competir en esta segunda red pois tamén. Pois un pouco o que vimos o domingo pasado, aínda que ao final o sábado pasado, aínda que o resultado non foi o que esperábamos, pero sí quero ver un equipo, bueno, pois como o que vimos en Asturias, non? Con personalidade propia, cas ideas moi claras e xogar de tú a tú e ir a polos 3 puntos desde o principio, respetando ao rival, pero bueno, plasmando o que nós queremos ser, non? Eso creo que é o máis importante, porque en estas primeiras xornadas pois marcas un pouco o camiño que queres ter durante todo o ano. Eu creo que ben, non? A partir dos primeiros días, non? Despois da dura derrota, sobre todo por como foi, non? E por todo o que fixo o equipo, que non se veu plasmado no campo, e que iso sempre te deixa tocado, pero creo que o equipo, bueno, saliu reforzado porque se deu conta de que pode facer moitas das cousas que tiñamos en mente, non? Outra cousa despois, bueno, pois que quedarse con inferioridade numérica unha hora, pois pesa moito en ese estadio, en esta categoría, pero creo que o equipo se repuxo ben, está con os bons ánimos, traballaron moi ben durante a semana, están con ánimos intactos, non? Para o partido do domingo. Que a veces hai que manexar moitas máis cousas nun partido que o que é o xogo, non? É dicir, hai hubo accións o sábado pasado nas que, bueno, tal vez se fóramos un poquinho máis veteranos en algún aspecto podíamos sacar algunha ventaxa máis, non? Me refiero a algún penalti non pitado, a unha, para min, expulsión clarísima nunha entrada a Boedo casi no minuto 4 de partido. Bueno, pequenos detalles que a veces tamén hai que saber aproveitar e que, bueno, que tal vez nós centraos única e exclusivamente en facer un bo papel, non? En ese primeiro partido dar unha boa imaxe, bueno, pois a veces nos olvidou tamén traballar ese outro fútbol que a veces tamén é importante. Pero os resultados sempre influyen, non? Ves un pouco doído, creo que a plantel viña un pouco doído porque todos pensamos que fixemos un gran partido, un bo partido como para levarnos algo máis, pero que, bueno, un par de decisións nos deixaron en inferioridade numérica. É duro, non? É duro, pero creo que o equipo se repuxo ben durante a semana, non? E que, bueno, sacamos as conclusións, ou creo que temos que sacar as conclusións que hai que sacar deste tipo de resultados, sobre todo por como se produciron, pero xa pensando en facer unha boa semana de traballo para chegar o mellor posible a este partido do domingo, non? Debe de ser así, non? É dicir, ten que saber analizar, é certo que fixemos moitas cousas ben, pero tamén algunhas non fixemos ben para que se nos puxera o partido como se nos puxo, non? Entonces hai que saber analizar, ser autocríticos, quedarse ca parte boa, que eu creo que hubo moita a pesar do resultado, e corrixir aquilo que nos fixo, bueno, pois vernos como nos vimos en inferioridade e caer derrotados por 3-0, non? Que sexamos un equipo que ten claro o que quere facer,
que teñamos claro que aquí ten que ser un campo moi difícil para todos os rivais, ser nós mesmos, non, para buscar o resultado a través do que nós queremos facer e que creo que o equipo está capacitado para facer, e espero que o domingo se vexa, non? Bueno, primeiro que estén co equipo, non, sempre, se hai momentos de dificultade, pois que estén apoiando aos xogadores que son os que no campo máis o notan. Segundo, que disfruten desta categoría, non, que facía moitos anos que non víamos en Carballo, e que veñan os máximos posibles, non, dentro das restriccións, que ahora parece que son un pouco menores, pero que veñan os máximos posibles.